A Coruña sente o poder do mar do Orzán, actívase e recupera esa maravillosa condición natural de cidade-barco. Unha cidade disposta a vivir cada día o abalo e o rebalo das mareas, disposta a trasnoitar nas rompentes da Bohemia. Isto acontece cada vez que pronunciamos un nome, este nome, Lois Pereiro. A súa expresión poética estaba nunha extremeira da sensibilidade, non? Pódese pensar o que daría de sí un autor que cos poemas que coñecemos, que algúns son dos 16 anos, hasta os 37, o que daría de sí. Pero sinceramente voto de menos máis como persoa, porque é unha persoa enriquecedora. É un pouco a presentación deste libro, é o chupinazo de saída do ano Lois, non é o primeiro que se presenta, pero é o primeiro que se presenta este ano. E é o día de hoxe, que hoxe é o día da Candeloria, que é cando casan os paxaros. A tenor de algúns presentes, máis parece a noite dos mortos vivintes, pero queríamos facer isto porque ao longo do ano vai haber moitos actos institucionais, vai haber moitos actos académicos, vaise falar moito de literatura, vaise falar moito de Lois como poeta, e este é un acto dedicado a Lois como persoa. Un narcisismo, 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 un narcisismo. En nome de Ouvirmos, eu quería agradecer especialmente... Hola, así? Empezamos outra vez? Pois ben, gracias a todos e a todas por asistir e por vir hoxe, non? En nome de Ouvirmos, eu quería agradecer especialmente a familia Sánchez Pereiro todo o ben que nos fixeron e todas as facilidades que nos deron para publicar esta obra. Tamén non me quería esquecer de agradecerlle a todos os autores que por unha vez cumpriron os prazos en tempo e forma e foron quen de entregar os seus traballos, non? Tamén quería agradecer especialmente a todos os fotógrafos que nos cederon as súas obras. A man dereita, a dereita do corpo, a man esquerda, esquerda. En plenas facultades teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos, os meus soños escasos e prudentes. Cal morto se ha dado vencido, falos en min e durmo no desastre. Debera ser posible facer mapas de odio e os húmidos monólogos das cisternas na noite descifrar. A primeira imaxe que teño de Lois é no taller de cristaleiro que tiño o pai, no Obradoiro. El durante ese tempo estivo a traballar ali, é dicir, coñecino como cristaleiro. De algún xeito el tiña as mans de diamante, non? Porque o cristal, que é tan frágil, é tamén tan duro que só co diamante se pode cortar, non? E tamén cada un dos seus poemas era como compoñer un espello e abrirse paso no azougue. A caligrafía iba descubrindonos, era cada poema del tamén unha fiestra, un escaparate, unha luminaria que nos abría outra visión da realidade, non? Amar técase sempre, en de que sexas dura e leves entre medias, piedade e odio intermitentemente. É moi probable que estes versos fosen escritos en riba dunha destas mesas de mármore. O borrazás
espazo literario por excelencia da Coruña dos 80 e dos 90. Aquí situou Manolo Rivas, aquí presente, o clímax da súa novela En salvarse compaña. E por esa porta entrou moitas veces, así o di Antón Patiño, a poderosa humanidade do pintor Urbano Lugrís, despois de pillar unha boa molladura na coraza coas ondas do Orzán. E aquí latexa e convócanos a palabra de Lois Pereiro. Por iso, de entrada, grazas Borrazás. Hai un apercebemento de peche, pasou a Policía Municipal dicindo que había moito ruido e dixeron os de Borrazás: se é por Lois, avante toda. Única e exclusivamente a ética de Pereiro, as músicas que lle prestaban a Lois Pereiro. Ondas Martenot. Narcisismo, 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 narcisismo.